A lonxa vella de Ribeira será a nave de Redes. A Conselleira do Mar estivoxe no lugar para outorgar a concesión que contará tamén con aula de formación. Esta mañá, a Conselleira do Mar, Marta Villaverde, e o presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, visitaron o porto de Ribeira, máis concretamente a lonxa vella. Esta infraestrutura, que deixou de acoller a actividade da primeira venta coa inauguración da lonxa nova en agosto de 2017, recuperará o movimento, xa que a Consellería adxudicou a concesión da nave a un dos poucos redeiros que quedan no municipio no porto local, Francisco Argibai. House, pois, este ano pasado un procedimento, hubo unha solicitude pola que despois de haber reformado pois, o tellado, despois de haber acondicionado os departamentos, eliminado as divisións internas deste edificio, pois por fin se concesionou pois, para o uso de nave de Redes e de pois, aula de formación náutico-pesqueira, donde pois, esperemos que se desenvolvan pois, esas actividades de reparación de redes que pois, son tan importantes para o sector pesqueiro e de formación, donde novas xeneracións pois, vexan no sector marítimo pesqueiro pois, unha salida profesional. E destacou que para a Consellería do Mar é importante que instalacións portuarias nas que se está a facer un importante investimento no seu mantemento redunden agora en beneficio do sector. Polo cal, para nós, pois, é unha ledicia e, felicitamos ao concesionario por haber tomado, por haber dado este paso e, pois, destinar este edificio, pois, que sigan usándose para este tipo de actividades tan importantes. O concesionario é Francisco Argibai Martínez, que aprendeu o oficio con 14 anos, e o seu fillo, tamén Francisco Argibai. Eu vi algunha cousa necesaria para Ribeira, máis que se pedía a gritos, porque isto estaba sin uso. E os redeiros pois, traballando a intemperie. Que vexo? Un aliciente que estamos quedando sin xente que veña a seguir este oficio, sin profesionales no mar. E isto pois, é un atractivo para que xente que queira seguir o oficio, pois veña a traballar, claro. E tamén a formarse. Vamos a empezar poñendo unha aula de formación, incluso aos mariñeiros que últimamente pois son menos profesionales, porque a parte de escasez hai falta de profesionalidade. Entonces intentaremos pois eso, para poder sacar xente que nos siga e que non se acabe isto, que Ribeira foi sempre un sitio que saliron redeiros para todas as partes do mundo, e a cantidad deles, e agora pois non temos. En a actualidade apenas hai 4 redeiros no municipio. Nas próximas semanas agardan comezar as labores para abandonar a súa actual zona de traballo a intemperie e mudarse á súa nova casa. Agora o que vamos a empezar é a adecuar a zona, a facer as reformas e tan pronto se poda. Eso xa, o tempo que nos leve facer o traballo, claro. Desalojar isto e todo. Que ten que levar o seu tempo, que ten os seus condicionantes e hai que buscarlle sitio para estas cousas. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou que se trata dun paso adiante para os redeiros e a profesión no municipio. Moi boa nova que recibimos para o Concello de Ribeira con esta concesión da nave para aquí Corredero, que ademais de mellorar o que van a ser esas condicións de vida para un oficio pois tan importante para o noso sector do mar, pois vai a dar paso tamén a ese relevo xeneracional tan necesario no mundo mar. Vamos a ter unha segunda vida para esta lonxa que levaba pois moitos anos deshabitada. A Xunta de Galicia condicionou o edificio cun investimento de 40.000 euros.